Corrillos, es unas fincas que... O gas non é peligroso un escape de gas en contacto co aire. É máis peligroso unha bombona dentro dunha casa en sitio cerrado, que é de propano, pero tamén me choca a atención que hai persoas que protestan, que viven nun edificio e teñen 2 depósitos de gas para toda a comunidade. Eso é peligroso ou non é peligroso? Entonces, me choca bastante, por lo tanto digo que isto é unha movida como a do Paseo do Río Obreiro, non? Como todas as movidas que se están montando para obter un objetivo político de cara ao ano que ven, desgastar un concejal deste actual equipo de goberno e que gobernen 5 e que volva o señor Velo a mandar cos familiares da señora Dolores Torrado, o sea que é como un albeciño especial que temos en Boi.